Hai unha psicóloga cubana, Karima Oliva Bello, unha muller espectacular, que fala do imperialismo emocional e cultural. Hoxe veume ao acordo, que así xa cedo pola mañá, tomaba un café e vi as redes, e vin, creo que foi en Compostela, houve como unha charla sobre antiimperialismo, xa o conectei con todo isto que viñen falando, non? Da cultura en Galicia, e veume o acordo Karima. Porque ademais eu creo que entre Cuba e Galicia podemos trazar un paralelismo moi interesante para falar de antiimperialismo, ese imperialismo que diría Karima, onde non fai falta a forza militar, senón que están ganando os corazóns e a mente das persoas. Se o imperialismo non é militar, están ganando os nosos corazóns e as nosas mentes, logo é cultural e simbólico. Sería como conquistan a nosa sensibilidade. Pero esa sensibilidade ten que estar aí, por iso ese Cuba e Galicia, eu creo que sí, comparten de tal forma que a idea de Karima valeríanos para analizar a nosa sociedade galega. Diríanos que o novo exército son as plataformas globais. Por exemplo, esta na que estamos. Que consiguen instalar en nós eses valores neoliberais, facéndonos creer que son universais, que están máis relacionados co humano, como que é algo universal, mas non deixa de ser os valores neoliberais. Nos di Karima, ela o que di é que a batalla é pola subxectividade. O centro de dominación é emocional. O que van dominar é as túas emocións e a túa maneira de percibir o mundo, a túa maneira de sentir. O que se pretende colonizar é o imaginario colectivo daquela. Ela dinos que en Cuba aquela densidade simbólica, e eu creo que en Galicia tamén a hai, podemos chamarlle densidade, porque efectivamente é densa, e hai moito simbolismo, e hai moito sentimento posto nel. Logo, somos máis fáciles de... temos máis potencial, non? Para ser colonizadas niso. A cultura propia e o simbolismo propio vai perdendo esa densidade. Vai se enchendo destas ideas globais. O que falaba da cultura, da estreleira, é como se toda esa simboloxía collese todo ese símbolo importado, todo iso que nos ven de fora, e o fose introducindo, e fose perdendo aquela esencia, non? máis colectiva e máis nosa. Por iso, ela fala desa colonización emocional e cultural. E trátase de impoñer un modo único de ver o mundo. A forma na que ela fala é de unha erosión. Que é tan acertado. Vaise erosionando o sentir propio, ese sentir non máis soberano, vaise enchendo deses activismos globais que veñen un pouco como empaquetados, non? É como un pack, toma, é isto polo que loitamos, a estética, os propios símbolos, esa colonización
dos símbolos, do referente, da cultura, no sentido máis esencial. Convertiríase máis nesa cultura mercantilizada, que precisamente esa estética é esa proxección, en vez de ser íntima, comeza a proxectarse. Pero xa colonizada, xa erosionada con todo iso que ven do discurso global que afecta os activismos todos, pero logo o propio tamén se vai contaminando, a lingua, a estética cultural substitúese, sobre todo, eu creo que aquí, Cuba e Galicia, hai unha parte moi importante da nosa cultura que está na oralidade. Precisamente en Galicia, quizáis máis que en Cuba, se falamos dunha lingua que durante séculos non se gardou escrita, e a creación literaria, incluso a partir do Rexurdimento, é pouca, o territorio xa é pequeno, non había ese mercado, daquela a nosa cultura é unha cultura máis emocional porque nace da oralidade, non é o libro que comprei, é a lenda que se conta no lugar que eu son. É aquelo que a min me contou a aboa, porque a ela lle contou a súa aboa, aquel relato, a literatura oral, aquí é algo moi real, daquela ten unha carga emocional, é máis fácil de colonizar. Cando colonizan esa cultura, que era oral, pasamos a querer mercantilizala, vou na recoller nun libro de lendas, de historias que se contaron, xa vai con esa idea global de ser produto, xa se mercantiliza, e sepárase, non, daquela parte emocional, e eu creo que chega xa e recóllese xa con eses símbolos globais que fan un mellor produto. Como funcionaría ese imperialismo simbólico? Pois funcionaría moito, por iso eu sempre falo a importancia da política dos afectos, funcionaría moito como esa relación tóxica de eses apegos inseguros, todo isto que contamos, que falamos aquí, crearía, de alguna forma destrúe a confianza no propio. Chega estas ideas globais, destrúen a confianza no propio e crean dependencia. Hai dependencia desa simboloxía e deses significados globais, logo coloniza o teu. E aí, despois, a dependencia política e económica nace dun xeito natural. Se ti xa estás dependendo do símbolo, do sentir global, do significado global, se ti a autopercepción é que é igual que a un vínculo, e perdeches esa autoestima, está minada esa autoestima, e a outra dependencia, a económica e a política, dáse de forma natural. E a resistencia funcionaría tamén igual que nun vínculo. Ti tes que coidar a autoestima. Por exemplo, en Galicia poderíamos falar esa autoestima do país. Tes que crear significado desde dentro sen depender dese discurso global que ao final é unha forma de ese imperialismo que di Karima, ese imperialismo emocional, ese imperialismo cultural, cultural no sentido máis amplo de cultura, non? Porque a forma de vivir é cultura.
Esa autoestima sería, no caso dun país, é a autopercepción colectiva. Tens que crear ese significado e seguir percibíndote sen necesitar unir, nin poñer o símbolo, nin que o teu discurso cadre co global. A resistencia require de soberanía emocional. Igual que eu cando falo dos vínculos, non? Ti tens que ter a soberanía emocional e a autoestima de quererte ti e darte ti significado sen depender da validación de outras persoas. Como país funciona igual. Temos que darnos o noso significado cultural de identidade colectiva sen depender de todo isto que chega de fora. Sen depender do discurso global, sen tocar os nosos símbolos e os nosos referentes para que encaixen nun discurso global, senón desde a soberanía, non? Contra o antiimperialismo, ou quero dicir contra o imperialismo, soberanía. Se o imperialismo é emocional, é psicolóxico e cultural, soberanía emocional. E poderíamos falar tamén de trauma, que eu isto non sei se o lín nalgún sitio, a idea do trauma atlántico, o trauma colonial atlántico ou algo así, que tería que ver coa América Latina. Cuba estaría aquí, e en Galicia tamén se daría este trauma do país colonizado, que xa ten un pouco tocada a súa autoestima, porque viuse dependente, non che quedou outra, colonizaron-te e ti foches dependente do externo, e isto faite, como a persoa con trauma emocional, faite un país que é máis fácil manipular e colonizar. Este imperialismo opera dunha forma moi efectiva, por iso Karima pon o seu exemplo de Cuba, pero eu digo que en Galicia funciona igual, e faite un país máis susceptible, que é máis fácil colonizar emocionalmente. A nosa emoción e a nosa relación, non? Co noso, desde esa intimidade colectiva da nosa cultura, desa oralidade, a lenda, a forma que nos relacionamos coa natureza mesmo, é moi susceptible de colonizarse. Hai unha baixa autoestima, hai unha vulnerabilidade simbólica. Os nosos símbolos tamén son vulnerables, máis vulnerables a esta conquista, a esta colonización.